Seguro que escoitando isto xa sabedes cal é. Unha noite neira do trigo, que é unha das nosas cancións máis coñecidas, pero tamén máis tráxicas. Podemos imaginarnos a esa nena que chora sin trégula por ese amor que se lle foi e a ese galán que marcha emigrado o camiño de América. A letra é de Curros Enríquez e a música é do mestre Chané. É unha canción moi fermosa, pero tamén é triste. E narra unha de tantas historias da emigración galega como as que se puderon vivir aquí, no Peirao de Vigo. Cantas veces a nosa música non lle cantou a emigración? E sabedes como acaba? Teremos todos os galegos alguén emigrado. Pois sí, semella que todos os galegos temos alguén emigrado, algún antepasado que embarcou o camiño de América nun negreiro vapor, como da canción, e por esta vez imos comezar a historia polo final. Os dous protagonistas dunha noite neira do trigo acaban morrendo. Sí, contámosvos como acaba a película, porque esta canción é un auténtico drama que mestura a emigración e o amor. E algo que marca tanto a vida das persoas, narrado coa mestría do poeta Curros Enríquez nun momento en que milleiros de galegos marchaban da terra, é garantía de éxito seguro. De feito, mesmo Curros tivo que emigrar a Cuba, onde coñeceu outro emigrado, Xosé Castro Chané, o autor da música. Crearon un canto de sabor popular. Poner en música el alma de Galicia. Xa é música de Galicia, non é música de Chané, eso é porque a música chegou e a xente a asume como propia. O repertorio tradicional galego é moi festeiro. Agora, cando se pon a chorar, é unha cousa moi seria. E este é un deses temas. É realmente estremecedora, non? Mesmo parece que escoitamos o vento e sentimos a marcha do barco. Unha noite na eira do trigo, o refreso do branco luar, unha nena choraba sen trégolas os destes dun ingrato galán. E a coitada entre queixas decía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben. E os seus ecos de malenconía camiñaban nas alas do vento, e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado camiño da América, vai o probe infeliz amador. E o mirar a xentís anduriñas cara a terra que deixe cruzar, quen poidera dar voz os ventos repetía, quen poidera con vos coboar. Noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza en vosar, pros que viron chorar unha nena
Coñece a canción Unha noite neira do trigo. Bueno, de Curros Enríquez. Por favor, quen non conoce esa canción? Evoca bastante o que a terra galega, a migración, e, bueno, máis que a migración, pois a morriña de, da distancia da terra. O sea, un pouco pola musicalidade, de morriña, e tristeza. Triste, melancólica. Que se lle pasa pola cabeza cando escoita? Pues una gran tristeza porque te acuerdas de a tu época de migrante, te acuerdas de tus países, te acuerdas de tus avós. Curiosamente, Curros non vivira aínda a emigración cando escribiu este poema. Este autor, que sería unha das grandes figuras do rexurdimento galego con Rosalía e Pondal, naceu en Celanova en 1851. Marchou a Madrid con 15 anos e non cumprira aínda 18 cando escribiu a letra da canción, a que titulou Cántiga. Pero enseguida comezou a ser coñecida popularmente como Unha noite na eira do trigo. Unha noite na eira do trigo é o primeiro poema de Curros Enríquez que escribiu cando aínda non tiña 18 anos, concretamente o 5 de xuño de 1869, nas marxes dun libro de texto. Cando era estudante en Madrid, e un compañeiro del de estudos de Dereito, Salgado, puxolle música. En Cuba, o músico Xosé Castro Chané fixo un arreglo algo distinto. Claro, isto ocorreu moitos anos despois, xa Curros xa non era un estudante, xa era un maior, casado, con fillos en Madrid, e foi para Cuba o ano 1896. Curros marchou a Cuba despois de moitos problemas para exercer o seu traballo como xornalista e escritor polas súas ideas republicanas e progresistas. Nada máis chegar a La Habana, iniciou unha sólida amistade con Xosé Castro, conocido como Chané. Chané nacera en Santiago de Compostela, pero foi na Coruña onde desenvolveu o seu labor como mestre de música e director de orfeóns. Pero a pesar do seu prestixio e dos moitos premios que recibiu, suprimiron a cátedra que ocupaba e decidiu emigrar. Xuntos en Cuba, Curros e Chané crearon varias cancións que se converterían en grandes éxitos, como Adiós Mariquiña e Os teus ollos. Chané musicou 4 poemas de Curros. O que colleu máis sona foi Unha noite neira do trigo. E aínda que Xoán Montes, outro gran compositor, fixera unha versión anterior, foi a de Chané a que quedou para a historia. Este gran músico, gran compositor e profesor de música na Habana fixo unhos arreglos distintos e por iso posiblemente algunhas orquestas que tocaban esta peza en Cuba fora a partir do arreglo de Chané. E que lle chamaban cariñosamente o mestriño, non? Porque era un home moi querido ali. Eu creo que a partir dunha canción como esta podemos ter claro a grandísima inspiración melódica de Chané. No século XIX, Galicia viviu un momento de explosión cultural e coincidiron no tempo grandes escritores, coñecémolos, Rosalía, Curros, Pondal, pero tamén hubo grandes compositores coñecidos, non só en Galicia, senón tamén en Europa e ata en América, pero nos,
lembrámonos deles ou esquecímolos? Voxe dar nomes e a ver si coñeces algún. Oh, non che digo si son escritores, si son poetas ou si son futbolistas. Sí. Chané. Mamá, no. Pascual Veiga? Tampoco. É o autor de que din os rumorosos. Ni idea. Maestro Chané, ah, sí. Maestro Chané, sí, que era director de orquesta. Joan Montes? Mi... Ni idea. Joan Montes, compositor galego, ¿verdade? Joan Montes. Escritor? Pascual Veiga. No. Maestro Chané. Unha rúa moi famosa aquí en, en Travesía de Vigo. Maestro Chané, músico. Castro Chané e outros, Montes e Veiga e demás, fixeron esa composición nueva. Pero mire, pasa unha cosa. Por que ellos fueron capaces de reflejar en música y en canción el espíritu gallego? Y luego no se fue capaz de eso. Os compositores galegos do século XIX foron capaces de romper as barreiras entre a música culta e a popular, algo que caracterizou o romanticismo europeo que promovía unha exaltación da cultura propia. Un movimento do que coñecemos a Schumann, Liszt ou Wagner, por exemplo. Pois desa corrente formaron parte tamén Pascual Veiga, o compositor da música do himno galego, Xoán Montes, que compuxo a música do Negra Sombra, e Xosé Castro Chané. Marcial de la Dalid, Baldomir, un número increíble de grandes compositores de aquí que difundiron o xénero da canción galega de concerto. Hai un florecimento do xénero tremendo. Era tal a difusión que tiña esta música que eso non temos máis que mirar os discos que se gravaban na época, na primeira década do século XX. Os cantantes incluían algunha canción galega no seu recital do disco. Isto significa que a difusión desa música era prácticamente universal. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba sen tregolas os desdés dun ingrato galá, e a coitada entre queixas dicía: xa non morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben, e os seus ecos de malenconía camiñaban nas salas do vento. Repetía: vou morrer e non ven o meu ben. É unha canción que, como lle pasa a estas cancións tan populares, que teñen unha referencia concreta nun tipo de música, pero despois resulta que funcionan extraordinariamente ben ou teñen unha versión moi ben feita nun outro tipo de música, e iso fai que se popularicen todavía máis. As primeiras versións gravadas desta canción que se fixeron populares son dos anos 50 e 60, para voz e piano e para corais. Nos 70 xorden versións pop, como a dos Tamara, e a partir de aí non hai estilo musical que se resista a este tema. Perfecto para a beleza da voz solista, pero tamén para a música electrónica, o folk, o rock, a música de cámara ou as orquestas máis populares. Unha canción que naceu da guitarra dun estudante tivo versións en todo tipo de xéneros e instrumentos. Una noite na eira do trigo, o reflexo do branco luar, una nena choraba sen trébolas os desdéns do ingrato galán.
seus ecos de melancolía caminaban nas azas do vento e o lamento repetía ou morrer en un ben o meu ben. É tan popular que deses clásicos que se convirten en cancións populares, non? A xente esquece xa que ten autores. O propio Curros relata como lle chegou a él, lle viñeron dicindo que había unha canción folclórica maravillosa, ta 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 ta, e lle cantan a canción e dicen, pero si é que isto escribín eu. Aínda que non lle pareceu moi ben que mudasen o de Unha noite no xardín sentada, que era o texto orixinal. Que xa ninguén canta, non? Porque colleu un tinte máis en xebre, Unha noite na ira do trigo, que agora sería impensable, ou polo menos xa non sería capaz de cantar Unha noite no xardín sentada. Imagínase a outro tipo de muller, non? Quizáis máis señorita. No xardín unha noite sentada, o refreso do branco luar, unha nena choraba sin trégolas os testes de un ingrato galán. O cambio da letra é un exemplo de ata que punto a xente fixo súa canción, e a inclusión nesta película, protagonizada por Ana Esmeralda e Arturo Fernández, é unha mostra da popularidade que acadou fora de Galicia. La Casa de la Troya, un filme rodado en castelán, mantén, sen embargo, a letra orixinal da canción en galego. Unha canción nosa que se estendeu en galego, ademais, que é moi, moi entrañable, que unha que por vía da canción pois tamén vai a nosa lingua. Os que repetían cubanos unha noite, se verían ou non o que era noite, moitos deles, pero estaban utilizando palabras nosas. A mí pasoume unha cousa ben especial con este tema e con Bebo Valdés, que tamén é cubano, porque a súa nai ya cantaba. Entón, cando chegou aquí a Galicia, falou con a xornalista e lle preguntou se alguén podía cantar a canción. Cando a cantei, bueno, emocionouse moito porque lembrouse moito da súa nai e despois pediume que lle contase que contaba a letra, non? Miroume seriamente e dixo, oye, chica, pero isto é moi dramático, isto é un drama. Yo pensé que era una noche de fiesta contigo. Lonxe de la de pe sobre a popa. Unha leve negreiro vapor. Emigrado camiño de América. Vai o pobre infeliz amador. Yo mirar a sentir sandú. Historias de amores rotos, hai que dicilo, e así témolas todos, sexen polo motivo que sexa, pero hai un especialmente tráxico que é o que lle afectou os protagonistas da nosa canción, que é o da emigración. Todo lo que sea despedida, ruptura, alejamiento de la familia, de los seres queridos, es algo muy, muy duro, ¿no? Muy doloroso. Mi hermano es un inmigrante, está en Brasil. Meus pais tuvieron La Habana. Mis abuelos fueron inmigrantes a Cuba. Antes, cuando se iba a emigración,
xa era para non volver por lo menos un ano ou dous, porque non había barco, non había carto, non había posibilidades. Entón, o que marchaba, iban a despedir casi como un funeral. Desde o punto de vista histórico, pois a emigración forma parte da idiosincrasia deste povo, e unha das cancións, eu creo que se elevan á categoría de himno da melancolía deste país. En xeral, as cancións que están en tonalidade maior teñen un carácter máis alegre que as composicións que están nunha tonalidade menor. Esta composición está nunha tonalidade menor, e de aí tamén pois ese carácter así nostálxico. A melodía moi parecido, o debuxo melódico moi parecido, pero como se fora maior. Perde aquel carácter profundo que ten isto. Ese é un dos recursos na música máis utilizados. Curros rexeitaba de certa maneira ese poema. Rexeitaba, non digo a canción, poema con músico sin. El rexeitaba, pois dicía que era moi lacrimóxeno. E é certo que era moi lacrimóxeno, porque un cadáver no fondo do mar, que se iba mozo, se iba amado, que se é un problema. Neira Vilas ten visto moitas veces as lágrimas que suscita unha noite neira do trigo cando escoitan emigrantes galegos. El mesmo foi emigrante en Cuba, en Bos Aires. E tamén ten en común con Curros a súa dedicación ao xornalismo e á literatura. Galicia e a emigración son constantes na súa prolífica obra, que o converte nunha das figuras máis importantes das letras galegas actuais. O Noite Neira do Trigo traeme a memoria a Curros, o Curros estudante, o Curros emigrante. Traeme a memoria, pois, Cuba, dado que tanto se repetía ali, sobre todo Cuba. Era algo así como un himno galego, como unha canción emblemática, identitaria de Galicia. E traeme, de logo, ainda que sea lacrimóxena, como di Curros, traeme, de logo, a memoria da emigración. As outras comunidades emigrantes rompen co que deixaron atrás, os galegos non. Repetían ali as festas, reproducen as festas da parroquia onde estaba, o do concello. As bandas de música aquí, nos anos 40, emigraron moitos músicos das bandas. Reconstruíron ali as bandas con 10 ou 12 músicos, comían un repertorio que levaran daqui, mesmos uniformes. Pedían hasta sementes, hasta sementes de toxo, incluso que tiñan finca nas afora, de toxo, de nabo, de mil cosas, semente para sementar ali aquilo que viran na aldea, que quedara atrás. É reproducir a Galicia daqui, reproducirla ali. Como non ían falar da emigración os artistas galegos, os poetas e os músicos.
como non ían chorar os emigrados escoitando unha noite en Eiro do Trigo. As lembranzas e os sentimentos que provoca a canción o escoitala en terra llea fixeron que triunfase, que se fose estendendo como unha proxección do lamento dun pobo e que perdure aínda hoxe. Curros e Chané non deixaron de traballar desde lonxe pola cultura galega. Pouco antes de morrer na Habana, Chané seguía animando os compoñentes da coral que dirixía e cos de Galicia dicíndolles: «Hai que afinar, muchachos, que Galicia nos escoita». E cada vez que soa unha noite en Eiro do Trigo, Galicia segue escoitando coa mesma emoción. Pensar que ibas tocar para un público fundamentalmente galego, ao mellor xa de segunda ou terceira xeración, tal como recibiu aquel público, a orquestra, eu sabía que era unha noite especial. O que a cantiga que nos ocupa unha noite en a Eira do Trigo era un entusiasmo, prácticamente un delirio, non? Eu creo que estaban reprimíndose moito os desexos de cantala. É mágoa o rematar o concerto non decir, por favor, quédense un momentiño, imos repetir esta canción, pero ora canten a vostedes. Mas as aves e o buque fuxían sin huir seus amargos lamentos. Sí.